Derrota do Barbanza Rugby Club na Liga Galega O conxunto rianxeiro caeu por 23 a 27 ante o Mareantes no seu campo Nestes momentos son décimos con cinco puntos Bo partido do Barbanza Rugby Club na quinta xornada da Liga Galega Pero a boa actuación non foi suficiente para levarse a victoria no seu feudo Os de Rianxo caeron ante o Mareantes por un resultado ajustado 23 a 27 foi o marcador final destacaron por parte dos locais as actuacións de Gonzalo Ander e José Pérez con ensaios para todos eles. Nestes momentos, o Barbanza Rugby Club tan só suma unha vitoria, pero cabe destacar a melloría de xogo nos seus últimos enfrontamentos. Este sábado terán un novo compromiso na competición. Os do Barbanza enfrontaránse ao Coret y Lalín, conxunto que actualmente se sitúa na quinta posición con 15 puntos encontro nada sin xelo para os rianxeiros que queren materializar en novos puntos as boas actuacións das últimas xornadas.